atopamos agora mesmo na Mouga, que é unha tenda que está na Zona Bella, en Xelmírez, e nada, na que ofrecemos un pouco produto de todo tipo, pois basicamente artesanía galega en xeral. Temos na parte de atrás o taller no que facemos traxes tradicionais e temos a venta todo tipo de produtos relacionados co noso traxe, a parte de instrumentos de percusión, bandeiretas, bombos, terrañolas, etc. Logo na parte de diante, como se ve, pois temos discos solamente o que é a produción galega, e libros que tamén temos todo o que se fai en galego, sobre todo tema etnográfico. A parte deso, logo temos unha parte moito máis moderna na que temos roupa de liña un pouquiño digamos fora do corte habitual que topas na maioría das tendas, unha roupa así un pouquiño especial, e bisutería na que tamén intentamos que sexa pois algo un pouco diferente e especial. Nada, intentamos facer unha oferta que nos diferencie do que se atopa polo centro, xa que a xente cada vez lle costa máis traballo chegar á Zona Bella, e ofrecendo un produto distinto creemos que mellor así a xente pois nos venga a ver. Estamos na Rúa Nova número 1, esta é unha tienda dedicada ao souvenir, con pezas de plata, un poquinho, non só exclusivamente un souvenir, pero temos varias cousas. O que máis vendo son pezas de plata económicas, caras, pero o que máis vendo son a plata. No Nadal o que máis vendemos é bisutería, basicamente. Bisutería de diseño un poquinho diferente e tal, que é o que traballamos. Ahora Nadal se vende basicamente a bisutería. Na época de Nadal se vende moito alimentación, porque traballamos produtos selecto galego, e entón facemos moitas cestas de Nadal para empresas ou para particulares que deciden que o sea, o agasallo este ano vai a ser un surtidiño de produtos de calidade. Entón, de cara a Noiteboa se vende bastante alimentación. E de cara a Reixes ou o resto das datas de Nadal, pois bisutería basicamente, tamén se vende bastante libro, e CDs, bueno, os CDs eu supoño que se venden sempre, todo o ano para recordar. Esta época de Nadal traballamos non comparado co verano, que cando traballamos no verano, home, estes días se vai movendo un pouco máis que esos días de atrás, que non hai fechas señaladas, pero o noso fuerte non é agora. O Nadal eu penso que se nota en todas partes, en unhas máis e en outras menos. Sempre hai máis xente polo centro de Santiago. As camisetas, os apóstoles, todo. Aquí temos variedade, temos ahora unha parte tamén que onde traballamos un pouco complemento, o bolso, pasminas, carteiras. Estamos empezando a introducir, a ver que tal funciona. De momento sí, pero cada vez se regala máis en Papá Noel. O sea, de momento sigue ganando Reixes, pero xa está acotando o camiño o Noel, Para a Noiteboa se vendeu, para o día de Noiteboa este ano se vendeu máis que o anterior e máis que o anterior, o sea, cada ano un poquinho máis. En Reis, o víspera de Reyes, queiras ou non, é o día que notas máis forza. Papá Noel, incluso abrín o día de Noiteboa, si, a xente pica, pero cando máis pica é Reyes. Eu por experiencias de anos anteriores é Reyes. O problema máis gordo que vexo agora mesmo na Zona Bella é que cada vez hai menos tendas abertas. Cada vez hai menos, porque non sobreviven. A verdade é difícil, porque chega moi pouca xente hasta aquí. Non sei que se podería facer para potencialas, a verdade, me resulta difícil. Cada vez hai máis tendas de recordos de Santiago, que están moi ben, que ten que habelas, porque ven moito turista e demais, pero claro, é prácticamente a única oferta que hai agora na Zona Bella. O sea, hai moitas máis de momento, pero cada día van abrindo máis de recordos e van pechando máis de tendas normais, entre comillas, non? E entón eso limita moito o público que temos. Acabamos tendo solamente o turista que ven paseando polo casco vello. A xente de Santiago non chega hasta aquí. O turista pois son 2 meses ao ano, pero o resto do ano tens que vivir igual. Mas necesitamos movimiento, que veña a xente por aquí, que a xente se pasea, ve as cousas e as compra, pero a xente non está animada a vir a Zona Bella.